Buenas tardes a todas y a todos. Como sabéis, la conferencia que vamos a escuchar hoy en los lunes del Ateneo, a escritura idiomática do barroco, impartida por Beatriz Cancela, forma parte del Festival Ateneo Barroco, que cumple este año su 7ª temporada, lo que nos da una idea de una buena acogida que está teniendo en Santiago y lo que nos congratula mucho del esfuerzo que hemos puesto tanto el Ateneo como las personas que han colaborado para que esto sea posible. Y además agradecer también a las entidades que lo hacen posible, como la Diputación de La Coruña, AEM, Axencia Galega das Industrias Culturais y la colaboración del Concello de Santiago por sus aportaciones. Como saben, además de los 6 conciertos, 2 ya se han celebrado y el próximo será este martes en el Salón Teatro, con un homenaje a la gran clavecinista Wanda Landowska. El festival les ofrece también actividades complementarias, como esta misma conferencia, club de lectura, una proyección y también, para terminar, una sesión de improvisando. Ahora el director del festival, José Víctor Carol, le paso la palabra y hará la presentación de la conferencia. Muchas gracias. Hola, boas tardes. Moitas grazas por acompañarnos na tradicional conferencia do festival. Bueno, dicir que é un placer ter con nos a Beatriz Cancela, que, bueno, ao longo do seu traballo como musicóloga e un pouquiño a miña labor como programador, pois nalgún momento imos entrelazando as nosas liñas profesionais e témonos atopado sempre un gusto. Como cada ano, como decía, sempre temos esta tradicional conferencia que podemos dicir que é a primeira actividade complementaria asociada á programación de concertos do festival que, como ben dixo Mari Carmen, ao longo destes anos foise enriquecendo co clube de lectura, coas sesións de improvisando, que é o segundo ano que facemos, as sesións de cinema, etc. Cada ano propoñemos digamos, un tema, unha temática para coa que desenvolver toda a programación do festival, e como xa sabedes case todos, a intención é que estes 2 anos estes 2 anos nunha programación bianual para a 7ª e 8ª edición sexan os instrumentos os grandes protagonistas. Bueno, como decía, cada ano facemos un tema e buscamos unha temática para esta conferencia vinculada a ese ou enlazada con este tema xeral do festival. Os imos a facer un pouquiño ao revés, non? A partir do tema, hemos desenvolto unha programación, e o que vai a facer Beatriz Cancela na súa proposta é, a partir desta programación e de todos os contidos dos festivais, sacar conclusións e achegar conceptos, ideas, apuntes sobre a importancia e as peculiaridades do barroco na historia da música. Digo ben? máis ou menos, isto non aditamos máis, e Beatriz falará, non? Unhas pequenas pinceladas sobre a súa biografía. É diplomada en Educación Musical pola USC, pola Universidade de Santiago, e licenciada en Historia e Ciencias da Música pola Universidade de Oviedo, onde tamén fixo doutorado.
traballa como docente no ensino público, se non me equivoco, primeiro como mestra e despois agora como profesora de música en secundaria, e compasina tanto a función do docente coa investigación musicolóxica, que ten centrado especializado en dous campos principais, como son as bandas de música e a música na Compostela do século XIX. Foi galardoada con premio de investigación histórica Domingo Fontán, e dende hai 3 anos forma parte da Comisión Técnica do Arquivo Sonoro de Galicia, pero sobre todo pois a súa labor, a súa sensibilidade, penso que é o que caracteriza todo o seu traballo. Moitas gracias por aceptar a invitación, Beatriz. Moitas gracias. Para min, a verdade, de ver a sala tan chea, non contaba un día tan bo como a hoxe e demais, pero a verdade é que estou moi agradecida. Estou moi agradecida pola invitación de Víctor, que a verdade é que sempre é moi xeneroso. Agradecida ao Ateneo. Digo, para min é un auténtico privilexio formar parte deste Festival de Música Barroca, que goza dun programa moi rico, duns intérpretes de moito nivel e desas actividades que cada vez se van sumando máis e que a verdad que me parece algo moi necesario e moi enriquecedor tamén para a cidade. Bueno, pois como digo, gracias Víctor, gracias ao Ateneo e gracias a todos por estar aquí. O que pretendo é facer un pequeno recorrido polo barroco, puntualizando en distintos aspectos que irán saindo neste festival, ou que xa saíron a semana pasada, co cal espero que sea un poquinho ameno. Ben, pois comezamos polo comezo, polo barroco, contextualización histórica, un poquinho, son 150 anos o barroco o que abrangue, 150 anos nos que acontecen moitas cousas para a Europa do momento, que moitas cousas que tamén causarán un revulsivo na historia posterior. Temos, por un lado, por exemplo, dándote aí algunhas das máis importantes, temos unha eclosión dunha revolución científica, nomes como Kepler, Copérnico, como Newton, están a facer grandes avances neste momento. Todo iso tamén se reflectirá nos novos ideais políticos democráticos. Temos un conflicto religioso severo que dará lugar a moitas, a escisión dese protestantismo, do calvinismo, luteranismo por Europa e da consiguiente contrarreforma religiosa, que tratará tamén, utilizará tamén a música como un xeito tamén de ensalzar a religiosidade, a Igrexa Católica. Temos en Francia a monarquía absolutista de Luís XIV, que tamén, de feito, volverá a empregar esa música con fins propagandísticos. É unha Francia que camiñará a cara a un final do século XVIII que está encumiado con esa revolución francesa. España e Portugal, por outro lado, a Península Ibérica, están nun momento decadente políticamente, pero, en cambio, nas artes temos o século de ouro en literatura e, como digo, nas demais artes. Tamén desta época non podemos esquecernos do relevo da monarquía dos Habsburgo aquí en España, coa conseguinte chegada dos Borbóns a través da Guerra de Sucesión, ou nos países europeos que se expanden a través desas colonias que teñen por América, África ou Asia. Pois baixo este panorama comeza este movimento, o barroco, que comeza en sí o término barroco é tardío, ten primeiramente unha acepción peyorativa, pero é despois no século XIX con Burckhardt, teñen aí, e posteriormente no século XX con Benedetto Croce ou Eugenio Dors, cando se comeza a falar e a sustentar este estilo ou este período. A palabra faría referencia primeiramente, como decíamos, a un significado peyorativo, pero pouco a pouco vai gañando esa acepción hasta ser entendida como se o temos.
En música, se o Renacemento significaba, era unha música comedida, unha música sinxela, por decirlo así dun xeito moi simplista, o barroco ven cargado de sentimentos máis violentos, máis vehementes, exacerbados. Realmente trátase de buscar ou de expresar un extremo, un sentimento ou causar no auditorio ou na xente que disfruta do arte ese sentimentos, pero ao grande, por decirlo dun xeito así máis rápido. Os cambios non se producen dun día para outro, tanto ao comezo como ao final do barroco a liña é difusa. Os compositores diferenciarán entre dous xeitos de compoñer ou de facer arte ou música, no noso caso. Temos, por un lado, falamos de prima práctica ou estilos gravis, que estaba máis basado no Renacemento, que ten como exemplo ou como modelo a música de Palestrina. En contraposición á segunda práctica, ou Luxurians, caracterizado ou que comezou a empregarse a partir de Monteverdi do seu libro quinto de madrigais de 1605. É dicir, os compositores deste momento contemplan dous xeitos de facer música e diferencian esas dúas linguaxes. Así tamén os tratadistas. Teño por aí, por exemplo, indiquei aí a dereita a Berardi, con esa miscelánea musical de 1689, na que di se o Renacemento era un estilo, unha práctica, o barroco temos tres estilos, que sería o sacro, a música de cámara ou teatral, e dúas prácticas, a primeira práctica e a segunda práctica. Ben, Cocal, 150 anos dan para moito, son moito tempo, entón a música tamén vai ir evolucionando, vai ir modificando tamén neste período, ao longo deste tempo. Existen varias clasificacións dun xeito, os cambios non acontecen dun día para outro, vai sendo todo moi progresivo e os comenzos e os finales suelen ser máis diluídos. Existe a clasificación, a temporalización, que indica que o barroco comeza en 1600 con ese primeiro drama e música da Camerata Bardi en Florencia, é dicir, os primeiros intentos de nacemento da ópera, e que finaliza en 1750 co falecimento de Johann Sebastian Bach, un dos bastións compositores máis importantes deste período. Outro autor, Manfred Buchholzer, establece unha clasificación en tres períodos, cada un deles de uns 50 anos. Entón, existe un primeiro barroco no que se caracteriza por as formas musicais son breves, se diferencia entre a linguaxe musical e instrumental xa, e así como se emprega unha armonía que xa vai cara a unha tonalidade experimental. Recordemos que vimos dunha música composta ou baseada na modalidade, non nos modos. No seguinte período sería o barroco medio. Aí xa temos un pouco de desenvolvemento do bel canto na cantata e na ópera, e o nacemento de arias e recitativos, aínda que tamén continúa o contrapunto. É un barroco tardío, onde se establece plenamente a tonalidade. Como decía, Bach será un dos máis referentes, compositores de referencia. As formas musicais xa son máis amplias e a supremacía de instrumental xa se erixe por encima da música vocal. De feito, que así puntualizando, xa meto o primeiro apunte sobre algunhas das actividades, no libro, se tiveron a ocasión de lelo, del violín de Lev, de Elena Adly, faise referencia a esta independencia instrumental, indica, de feito, na página 36, anotei por aquí, que as obras estaban concebidas para oñi sorte de instrumento, é dicir, para calquera clase de instrumento. Posteriormente, se acadará unha independencia maior, supremacista, da que falaremos despois, da que vemos no barroco tardío. Sen dúbida, a música barroca é moi recoñecible. Basta apenas uns segundos para situarnos neste período. Se escoitamos unha obra barroca, escoitaríamos seguramente un baixo continuo, escoitaríamos unha sonoridade característica duns instrumentos determinados, moitos deles que se ven que gozaremos neste festival barroco, do Ateneo Barroco.
pois en ir máis longe, o violín e o boi barrocos estiveron no concerto do mércores pasado, que nos deixaron unha interpretación, a verdad que é espectacular, da Camerata Boccherini, a flauta de pico, por exemplo, a viola da gamba ou a muset, non? Este instrumento que nos achegaban tamén no concerto do venres pasado en Le Grand Ballet, e todos os que seguen nos vindeiros na vindeira semana. O clave, como non, laúd, o traverso barroco. De aí este carácter como decía Víctor, do festival con carácter instrumental e tamén deste percorrido que vamos a incidir máis no instrumental. Aínda así, pese a que poidamos falar de certa unidade na sonoridade barroca, ademais da propia evolución que sofre a música neste período de case 150 anos, existen diverxencias no xeito no que os compositores afondan na expresión musical. Mesmo o filósofo Descartes abordou o tema da expresión dos sentimentos, das paixóns a través das artes, por suposto, tamén na música. No barroco prevalecen as ansias de conmover a través do arte. Así, aparecen tratados en torno aos affetti, diferenciando entre varios, dende o affettio musicali, amorosi, sacri, e mesmo incluso dentro de cada un deles podería haber distintos tipos. Por exemplo, dentro do sacro, pois se buscaba a piedade, se buscaba o misticismo. Pero esta práctica xa comenzará no século XVI, cando se trataba de adecuar a música aos textos dos madrigais, ornamentando a melodía para describir o máximo posible o que o texto trataba de decir ou dicía. A busca da expresión dos afectos ou as emocións será unha das características máis importantes do barroco, senón a que máis, que permanecerá constante en todo o período. E para escoitar un poquinho, que tamén está ben, trouxen este audio dunha obriña moi breve que é dun compendio de affetti amorosi, neste caso, escoitaremos unha chacona moi pegadiza. E aquí vai. Bella mia, questo mio cuore per voi vive e per voi muore. Bella mia, questo mio cuore per voi vive e per voi muore. E voi siete per mia sorte la mia vita, la mia morte, la mia vita e la mia morte. Che voi siete per mia sorte la mia vita, la mia morte, la mia vita, la mia morte. Col ben guardo mi ferite, col ben guardo mi guarite, col ben guardo mi ferite, col ben guardo mi guarite. Quando dunque mi mirate, morte vita e me mi date, morte vita e me mi date. Quando dunque mi mirate, morte vita e me mi date, morte vita e me mi date. O d'amor miracol nuovo, vita e morte un tempo io provo. O d'amor miracol nuovo, vita e morte un tempo io provo. Ne son quale più gradita, se l'amor troppo la vita, se l'amor troppo la vita. Ne son quale più gradita, se l'amor troppo la vita, se l'amor troppo la vita. Anzi un dubbio ancora io vivo, sì io son morto, sì io son vivo. Anzi un dubbio ancora io vivo, sì io son morto, sì io son vivo. Ma sia quel che vuole fatto, vivo e morto poi modato, vivo e morto poi modato. Ma sia quel che vuole fatto, vivo e morto poi modato, vivo e morto poi modato. Bueno, era un exemplo desto, de un compendio de afectos, neste caso afecto amoroso, e desa necesidade ou desa intención que había no barroco de clasificar e estereotipar, como de aí, os distintos afectos. Co cal, se o período xa nos ofrece unha grande variedade de propostas debido á gran extensión da época, é dicir, 150 anos dá moito tempo para que vai evolucionando a música. Ademais, os compositores van a intentar buscar cada un esas vías para expresar esos sentimentos vehementes e máis exacerbados no barroco, pero ademais a isto temos que engadirlle as distintas propostas segundo as nacións e segundo os países, o contexto político, social, no que as obras se concebían, ou a relación que vai ter os compositores co seu mecenas, van a ser tamén clave a hora de determinar un estilo ou unha forma de compoñer. E así vamos por facer un breve percorrido por países con
catro pinceladas. Ben, comenzamos por Italia porque ao final é o berce e o orixe do barroco. Dende aí exportarase ou espallarase por toda Europa. Comezamos de norte a sur, xa, por exemplo, pon Cremona como lugar epicentro dos luthiers, da evolución do violín que sofre neste momento, da gran presencia que vai ter o violín tamén no repertorio. Está moi estreitamente relacionado con Venecia, onde tamén viñan do Renacemento cunha gran avance que era a imprenta musical. En Venecia, gracias a Petrucci, edítase as primeiras partituras no Renacemento, co cal sigue sendo un punto de referencia para a edición de obras musicais que gracias á imprenta se van a espallar por toda Europa con moita facilidade. Alí en Venecia tamén existirá unha importante circulación, como decía, de partituras e facendo referencia aos libros, que de verdad que me gustou moito a lectura dos dous libros que teñen aquí nas actividades complementarias do festival. Fálanos, por exemplo, o libro de la violinista, fálanos de ese Hospitale de la Pietà, coa figura de Ana María de la Pietà, desa gran violinista que recolle, ou xa el violín de Lev, que nos traslada ao Ospedale dei Mendicanti, citando e falando desa Maddalena Lombardini, desa gran virtuosa tamén do violín. Como decíamos, Venecia vai ser un lugar onde o idioma do violín, a escritura, a composición para obras de violín vai ser moi destacado e os virtuosos tamén, por suposto. Seguinte cidade sería Florencia. Florencia, se destaca por algún acontecemento no barroco, vai a ser por o nacemento da ópera. En torno a esa camerata do Conde Bardi é onde se orixina a ópera, que era un grupo de humanistas que trataban de buscar unha nova expresión musical, vocal, fundamentándose na antigüedade clásica e tratando de evitar ou tratando de loitar contra a polifonía que dicían que perxudicaba a comprensión do texto. Entón, en base a iso, surdirán varias propostas que conducirán a ese nacemento da ópera. No caso de Roma, máis nestes anos nos que a reforma e a contrarreforma, nos que acontece a reforma e depois a conseguinte contrarreforma, a música vai a ser un elemento co que tamén difundir ou establecer esas bases do que será a Igrexa Católica. Destaca, como decíamos, ese modelo de palestriniano e despois a gran acollida que terá no barroco máis os xéneros religiosos como o oratorio ou tamén o concerto. Nápoles nestes momentos pertencía ou estaba baixo dominio de España. Destaca a figura de Alessandro Scarlatti, tamén moi representativa, e o nacemento dunha escola napolitana. Tamén aí está aí ao lado un suceso importante que foi a composición desa ópera bufa de La Serva Padrona, de Pergolesi, que dará moito que falar precisamente no seguinte país o que vamos a viaxar, que é Francia. A Francia do barroco destaca por, como decía antes, por esa monarquía absolutista de Luís XIV de Francia, que empregaría as artes con esos obxetos propagandísticos e de control social. A música que el abandeiraba caracterizábase pola elegancia, a contención en expresividade, o emprego de melodías sinxelas e o bo gusto, que era totalmente contraposto a ese gusto italiano ou a esa música italiana que comenzaba a chegar dos virtuosos italianos. En Francia, a danza terá unha gran presencia e unha gran relevancia. Apunto, supoño que algúns de vos coñeceredes esa película que xa ten bastantes anos, La Pasión del Rei, Le Roi Danse, donde se ve esa figura de Luís XIV con Lully, que era o compositor que tiña a corte así a man. Lully era francés, aínda que co traslado a Francia tamén afrancesou o seu nome, Jean-Baptiste Lully. O concerto, de feito, do día 21 da Capela Compostelana, de feito versará sobre as nacións de Copenhague, onde mestura o xeito de compoñer segundo eses distintos estilos os que estamos falando, compoñer a francesa, compoñer a española,
ou a piamontesa, non? Así como tamén o tema da confrontación que se dou entre o gusto italiano co francés. Como decía, existen distintas linguas compositivas. Acontece que en 1750 ten lugar a representación de Le Divin du Village, unha obra de Rousseau, e pouco despois se representa La serva padrona de Pergolesi. Eso avivará e despertará unha gran guerra de gustos e opinións, como decía, entre os partidarios do gusto francés, que estaba relacionado coa corte e coa defensora dese carácter francés, e os defensores dunha música italiana moito máis innovadora. O propio Rousseau, na carta sobre a música francesa, indica, e leo textual: os italianos afirman que a nosa melodía é insípida e carente de canto. En este aspecto, todas as nacións neutras confirman o seu xuízo unanimemente. Pola nosa parte, tildamos a súa de estrafalaria barroca. Prefiro crer que uns e outros se equivocan e verme forzado a dicir que os nos países onde as ciencias e todas as artes acadaron un nivel tan alto, súa música está aínda por nacer. Non era a súa postura totalmente defensora da vertente francesa, non? Vale, seguimos con Inglaterra, Alemania, máis de xeito breve. O caso de Inglaterra é moi peculiar e moi curioso, xa que entre os anos 1644 e 1660 a forma de goberno era un protectorado republicano autocrático de Oliver Cromwell, chamado a Commonwealth of England, que chegou a prohibir toda manifestación musical. Por iso o barroco inglés resulta sumamente particular. Está dividido entre o período anterior ao protectorado e o posterior, non? Neses anos nos que estaba prohibido. Ben, o período anterior, teremos moitos mestres de laúd, como a John Dowland ou John Johnson, que de feito escoitaremos no último concerto do festival, que sería Ars Lacrimae, que será Ars Lacrimae. Unha tradición de grandes instrumentistas de corda e tamén de teclado cos virginialistas. Posteriormente, o protectorado, o triunvirato que máis coñecido, que é John Blow, o seu discípulo Henry Purcell e George Friedrich Händel, que tamén era alemán de nacemento, pero que se instala en Inglaterra e que permanecerá ali desenvolvendo a súa trayectoria, con formas tan características como o oratorio, a ópera ou os concertos. E no caso de Alemania, pese a que primeiramente se fala dunha influencia italiana, justifícase ou atribúeselle a Henry Schütz, que estivera formándose en Venecia con Gabrieli, que din ou se establece como que el foi o que chegou ese xénero italiano en Alemania. En canto a organoloxía, na música alemana destacan os instrumentos de tecla como o órgano ou clave. É unha música que irá evolucionando dentro do seu estilo, pese a que existía unha clara conciencia dos estilos nacionais veciños, como decíamos, diferenciándose das demais linguaxes e baseándose nesta conciencia. No barroco tardío xa destacamos un dos maiores expoñentes do barroco, senón o que máis, que será Johann Sebastian Bach, que deixou unha inxente cantidade de corais, protestantes, paixóns e concertos. Entre os anos 1730 e 1750, entre ese valeiro que decía ao principio, entre esas clasificacións de ata onde chega o barroco, xa van a ir aparecendo novas propostas, e se decía que ao principio en Alemania había como esa influencia quizás máis italiana, a cara ao final será máis a influencia francesa que vemos xa no En fin Sammelstil, que é ese estilo intermedio que nos conducirá ao clasicismo. En España, como non en España, a influencia tamén virá de Italia, de Francia, ambas as dúas influencias chegarán tamén aquí. Como decía, lembramos que España nesta época ten un dominio de Nápoles, que se vislumbrará na canción solista e nas arias, e por outra banda, moitas das consortes dos monarcas procedían de Francia, co cal chegarán moitos dos gustos e costumes franceses, sobre todo no que a música instrumental e a danza se refire. Aínda así, tamén se xerará unha linguaxe propia onde se atisba tamén ese bilingüismo ao que facíamos referencia ao comezo entre un xeito de compoñer clásico e un xeito máis moderno.
Falando de instrumentos, existe unha evolución no baixo continuo aquí en España, donde nun primeiro momento estaba acompañado por un instrumento monódico que adoitaba ser pois, o fagot ou posteriormente violas da gamba, o violonchelo, e polifónicos como o órgano e incluso despois se introduce tamén a arpa. En canto á ópera, en España existiron propostas propias de autores e compositores como Lope de Vega, Juan Hidalgo, por exemplo, a obra Celos aún del aire matan, de 1660, non? Con letra de Calderón de la Barca, pero posteriormente a influencia italiana inundou o panorama lírico, diferenciando entre a ópera e a zarzuela. De feito, a primeira zarzuela está considerada El jardín de Falerina, de 1643, de Calderón e Peiró. Non podemos esquecer tampouco a importante escola de corda, vihuela, laúd e guitarra, con destacados compositores como Gaspar Sanz. Por suposto, o debate tamén estaba aquí en España. Algúns autores como Benito Jerónimo Feijóo, sen ir máis lonxe, posicionarase a favor da música italiana, aínda que rexeitará o seu emprego nos templos, na música religiosa. Ben, temos aí, para enlazar un poquinho tamén co arte, dese hai un cuadro de Los Tres Músicos, unha das primeiras obras de Velázquez, que fai esa alusión a esa escola de corda ou esa presencia da música de guitarra, de corda pulsada, aquí en España, non? Que sería dese momento do barroco. E, como non, Santiago de Compostela, que tamén chegaría ao barroco, non? Podemos afirmar que en Galicia, en xeral, non houve unha ruptura drástica coa música anterior, cos estilos anteriores. Tamén é certo que falamos dende o eido religioso, xa que do profano pouco se sabe, non? As investigacións, os estudios que hai adoitan centrarse pois, nas capelas catedralicias, que é onde se conservan pois, moitas partituras. Grazas aos villancicos conservados chegan a nós composicións en lingua galega incluso. De feito, o primeiro villancico coñecido escrito en galego estreouse aquí na Catedral de Santiago en 1790, da autoría de Melchor López, que será sucesor de Buono Chiodi, a que en Pilar Alén estudiou en profundidade. Aparecen instrumentos nos templos como as cornetas, facendo un pouco alusión á organoloxía, as chirimías, os baixóns e as arpas, non? Como decíamos antes, relacionado co baixo continuo. Así mesmo, chegarán a Galicia moitos empresarios teatrais italianos como Nicolás Setaro ou Nicolini. E cara a segunda metade do século XVIII ergueránse teatros nas principais cidades galegas, teatros históricos que aínda se conservan. A audición que trouxen é para deixar así un poquinho no festival algo de música tamén do barroco galego, así que, se lles parece, escoitamos un anaquiño só. Trátase de un villancico de José Baquedano, que foi mestre de capela aquí en Santiago entre 1681 e 1710, faleceu de feito en 1711, pois un villancico de Baquedano, que sería mestre de capela aquí en Santiago en época barroca. Thank you.
Ben, e ao final, a conclusión desto que les quería chegar a través desto é que, ademais de que no barroco existan dúas linguaxes compositivas, a prima práctica, a segunda práctica, un xeito de facer máis clásico, non? Como decía aquí a música española, ou máis innovador, ademais de haber esas distintas formas de compoñer segundo os distintos países, a súa realidade, e tamén, a pesar desa evolución que sofre a música, que vai cambiando neses 150 anos, pois era eso, falar un poquinho das confrontacións e do que esta época, non? Esas, ao final, bueno, diverxencias tamén suscitou, non? Eses debates. Para rematar, que lles parece se facemos un brindis e deixamos as diferencias a un lado, cunha pequeno apuntamento curioso, que resulta que estaba lendo hai moito que me enterei de que tamén existe o Día do Orgullo Barroco, entón que mellor forma de pechar tamén esta achega pois con festexando antes de tempo, non? Xa que se celebra o 7 de decembro o Día do Orgullo Barroco, porque di que está baseado en que é o día do natalicio do gran escultor e arquitecto napolitano Gian Lorenzo Bernini. Non é o que decíamos o día da música barroca, pero que esperamos que non tarde, non? Pero, bueno, como un xeito tamén de celebralo, que mellor forma que tomando un café, e que mellor forma que escoitar un poquinho, un fragmento de Bach, do Bach menos, bueno, sempre asociamos a Bach coa música máis religiosa, pois con este fragmentiño un poquinho máis informal, non? No século XVIII, o café, a bebida, ponse de moda e comezaron a abrir establecementos hosteleiros para dar cabida a esta bebida, pero tamén para comezar ou iniciar uns rituais de ocio e de distensión, onde tamén a música vai ter unha gran cabida. En 1729, Bach asume a dirección do Collegium Musicum de Leipzig, onde se abriron ata 8 cafés. Un deles foi o Café Zimmermann, un dos máis famosos, e así, deste xeito, entre 1732 e 1735, compón unha ópera cómica que é unha sátira ao vicio do café. Así que moi agradecida por estar hoxe aquí, esperando que estes apuntamentos, este pequeno percorrido polo barroco lles que lles fora un poquinho ameno, pois rematamos con este fragmento do café de Bach. Ui, me pasei.
Pois moitas gracias. Domingo del Campo tiene un breve ensayo sobre la cantata del café en acantilado que realmente merece la pena leer. Lo poco contento que está el padre con el vicio de la hija, ¿no? Por esa adicción al café. Bueno, espero que alguien se anime a hacer alguna pregunta, un apunte. Hemos abierto muchos datos y muchas vías de este periodo tan rico, ¿no? ¿Quién se anima? Neste contexto quería facerche unha pregunta un pouco trivial, non? Parece ser que o café, digamos, ilusionaba moito, non? Que, de alguma maneira, que copaba os sentidos da época. Pregunto, é o chocolate? Porque me parece que nesa época o chocolate invadía as cortes europeas, non? Entón, en ese sentido, pregunto cal é a relación entre o chocolate e o barroco. Non sei se alguén ten algún apuntamento sobre isto. No sé si en las colonias españolas Terá que ver a relación. se llegó a ver algo musical con... Manuel, ¿tienes algún dato? Yo no voy a resolver yo la verdad es que tampoco. No voy a resolver la pregunta porque no lo sé, pero quería insistir en el café por una cosa que me parece muy interesante, y es que esta cantata del café rompe un poco esa idea, que es reduccionista, del Bach. Siempre que pensamos en Bach, pensamos en el Bach de las cantatas, siempre la cuestión religiosa, las pasiones, aunque tiene otras muchas cosas, pero parece, a mí que me gusta muchísimo Bach y oigo muchas cosas de Bach, siempre parece que esto en fin, fue una veleidad un poco inexplicable, ¿no? Que el mismo que es capaz de hacer la pasión según San Mateo, que me cosa tan seria, tan dramática, tan profunda, tan trascendental, vaya a esta escena tan frívola y tan graciosa de esta muchacha que está realmente, que es una cafeadicta. El padre está realmente furioso porque, y para esa sociedad de ese momento, el vicio que tiene esta hija es algo peligrosísimo. No sabe lo que va a pasar con ella si sigue tanto con el café, ¿no? Entonces, me parece muy interesante que el mismo músico, que tenemos esa idea falsa porque es reduccionista, sea también el autor de esta cantata, ¿no? Tan graciosa, no solo en el texto, sino en la propia música, ¿no? La música es muy graciosa, ¿no? Estaba pensando no tema este de que moitos compositores, dependendo sobre todo tamén si estaban vinculados ao ámbito religioso, non? É dicir, como, pola sociedade existían esos ámbitos donde tamén se facían outro tipo de música, evidentemente, pero como que sí, que se quedaban un pouco aparte ou quedaron a veces, incluso ata o punto de facer desaparecer partituras do ámbito civil, profano, se queremos, por eso, porque a mellor chocaba coa composición que podía ter un compositor de música religiosa, o mal visto que podía estar tamén que houbera estas obras como menores, non entendidas así deste xeito frívolo ou máis relacionadas coas danza ou con un ámbito máis ocioso, non máis de ocio. Sí, a verdade que é moi interesante, sí. É como un exemplo, pois eso, de romper co Bach, que o Bach realmente que encumia o que decía este barroco, ¿no? A lo mejor musicalmente no es tan diferente a un área de una cantata sacra, ¿no? Con esa parte de solista asignada a la flauta, ¿no? Y con estas reiteraciones, pero sí claramente en el espíritu. Sí. Bach vivía en una ciudad y se ve que no vivía de espaldas a ella, claro. Sí.
Sí. Venga, alguna pregunta más, algún apunte. Vamos a ver, hay una música sacra y una música, ¿no? Entonces, en cada uno de estos ámbitos en los que has hablado, desde que se desarrolló el barroco, que cada uno tuvo un desarrollo distinto, ¿no? La música profana, digamos, y la música religiosa, ¿en qué ámbitos se hacía? ¿Cortesanos, religiosos? ¿En qué momentos? ¿En qué...? Bueno, en este momento, como decíamos, estaba o tema, o sea, decir, os músicos traballaban para un mecenas, para alguén que sufragaba as súas obras, entón eran, normalmente, claro, obras pedidas para contextos específicos. Pero sí é verdade, tirando un poquinho tamén deste do fío, un poquinho polas, bueno, quizás o coñecemento que teño de, bueno, máis de épocas posteriores do século XIX, pero é verdade que ao final era o que decía tamén Víctor, non? Os compositores tamén estaban vivían nunha sociedade, ao final unha cidade, un lugar onde tiñan moitas vertentes a máis do ámbito cortesano, que podían estar esas obras pensadas para él, específicas, dependendo tamén a agrupación de instrumentos que tiveran ou para quen compuseran. Pero sí, e sobre todo, xa digo, tirando un poquinho para o meu terreno no século XIX, sí que tamén, non? Moitos estudios se centraron en ámbitos, como decir, como máis cultos ou máis elevados, cando realmente había moitos compositores que chegaron a compoñer para todo tipo de eventos da cidade, non? Desde bandas de música, como decía, tirando un poquinho hacia o meu, cafés, como no caso deste, decir, agrupacións en cafés e máis. Co cal, bueno, xa digo, as composicións sempre que se conservan máis están no ámbito da iglesia ou do cortesano, por exemplo, de palaciego, pero que poderían abrirse a toda a cidade, a toda a sociedade ou ámbitos civiles, seguro, sí, sí. Eu penso que esta obra, por exemplo, estamos volvendo ela, sendo a curiosidade, non? Dentro do... Se non lembro mal, había uns concertos para suscriptores nalgún dos cafés, en concreto no café Zimmermann, se non me falla o disco duro, creo lembrar que había eses concertos por suscripción, non? Para afeccionados, para... algo que quizás non se facía tanto nesta época, se fixo máis posterior, non? Independentemente de todo o ambiente tal, penso que Bach en algún momento buscou así financiación extra aparte da que recibía da iglesia, non? Pero esa curiosidade penso que douse moito máis despois, non? No que se dou en chamar o período clásico, mellor con Mozart, con Beethoven. Claro, saco o tema, claro. Será a figura do compositor tamén outro tipo de de outro protagonismo. Sí, quizás isto foi un avance tamén, non? O propio Händel coas óperas coas óperas e cos abonados que tiña para na época posterior para os oratorios tamén. Claro, de feito, Händel en Inglaterra que se abre tamén moito tema como empresario... Perdón. Porque al tener los dos altavoces encendidos... Yo ya me... No, falando de Händel, non? O tema da importante labor como empresario teatral que desenvolveu en Inglaterra, non? Decir, pois claro, vai cambiando tamén o rol do compositor, pero ou do empresario tamén musical que se van abrindo os teatros, como decía, ábrense moitos teatros, entón, é dicir, estamos nun momento de cambio realmente hacia o final do barroco, si que hai un momento tamén deses cambio de roles dos músicos ou dos compositores. Pois márchome con ganas de investigar sobre o chocolate, a música, e así que ojalá para cando nos besamos... Eu creo que hai un músico final da sala só pensando no programa. Bueno, pois nada, moitas gracias a ti.